Cun cartel elaborado polo artista Xosé Vizoso, o Concello de Vilagarcía deu a coñecer a programación das festas de San Roque. O programa estará de novo adaptado ás restricións sanitarias, pero este ano presenta unha oferta cultural moi completa con máis de 50 eventos. Actividades entre as cales non estarán tampouco este verán nin a Festa da Auga nin o combate naval. Evidentemente, este ano todavía, por exemplo, non toca volver a celebrar a Festa da Auga. Vamos a ter que esperar para aqueles eventos no que se espere que haya unha multitude de xente e non teñamos a posibilidade de aforalos. Esos todavía non tocan. Entre os 50 eventos inclúense os concertos de artistas consagrados como Fuel Fandango, Immaculate Fools, Lucía Pérez, Funso de Baby Load, Álvaro de Luna e Bayuca, con outros autonómicos locais ou emerxentes como TNT Band, Guiga, Catuxa Salón e Perseguidor, entre outros. Artistas para todos os públicos e de todos os estilos. Nesta programación hai dende música de vanguarda ata música máis tradicional, artes escénicas, humor, cine na rúa, como sempre, unhas festas pensadas para todos. Hai máis de 50 espectáculos programados para este verán. Ademais dos concertos, a programación de San Roque inclúe o cine na rúa, o Festiclown, pasacalles, monólogos, poesía e actividades para os máis pequenos. Eventos que se realizarán en todas as parroquias. Unhas festas que intentan ser para todo o mundo, para todo tipo de gustos e con espectáculos que cheguen a todos os rincóns ou a casi todos os rincóns do noso concello, deso que tratamos en todas as festas que organizamos. Outra das novidades deste ano é que o pregón correrá a cargo dos xogadores do Arosa. Por merecemento, por historia, por cumplir 75 anos de vida, polo ascenso deste ano, que mellor que pedirlle aos xogadores del Arosa pois que tamén nos fa o honor de ser os pregoeiros das nosas festas. Por un lado, pois é un recoñecemento, unha trayectoria aos éxitos deportivos deste ano e por outro, que mellor que eles representan ese espírito deportivo, ese orgullo de cidade. A programación complétase coas actuacións da Orquestra América e da Duendeneta e pecharase cos festivais Folno a Lobre, Ameixa Rock e Revenidas. Todos os eventos se celebrarán entre o 6 de agosto e o 12 de setembro.